Nadie tiene ni idea de si la bolsa va a subir, va a bajar, va a ir de lado o en círculos. Filfa, ¿sabes lo que es? No. Una engañifa, algo falso. Algo falso, una farsa, una filfa, un artificio. Pura fantasía. Envolto na néboa de Cádiz achantada, baixada directa Pedro García Esparcia, porte elegante como campao enxeñeiro, parece tratante aínda que estranxeiro, caciques empresarios todos queren tallada, a contada estrada desde a Vila do Asma, créditos bancarios, camións e materiais, todo é desfiado pro enxeñeiro da Agromán. Vai marcando, en marco a marco, cartos vai xuntando, en todos os bares come a destallo, non paga un peso, toca carallo. Pois nas eleccións os caciques festexaban, a recomendación eran votos que gañaban, na festa da Guada foi onde trincaron, despois colo